ganas de ir á festa que ao final conseguiuno. Pero o día seguinte non se lembraba de nada. Chegará ás 12, pero ás 12 da mañá seguinte, e presentáronse na casa aqueles señores con zapatos de cristal, de punta e cunha cuarta de tacón. Ao principio non lle cabía o pé, pero apertou e apertou e meteu a pata, porque tivo que casar co príncipe. O príncipe encantaban as perdices, pero Cincenta é vegetariana e non come nin carne, nin peixe, nin leva chupas de coello. Ainda así, tiña que cociñar as perdices, porque era o xantar preferido do príncipe. Cociñábanlas á prancha, ao forno, lecheas, fritas. «Estas están crudas! Estas están salgadas! Estas están queimadas!» berraba o príncipe, porque nunca estaban ao seu gusto. E por riba, tiña que ir subido naqueles zapatos de cristal, de punta e co tacón dunha cuarta. Ao principio tratou de poñerse ben dereita, pero caía cara atrás, así que foi dobrando e dobrando, e case sen se dar conta, fóronselle parando as ideas e as ilusións. Cincenta cada vez sentíase máis enferma, deprimida, perdida. Un día decidiu contar o que sentía. «Vaya rollo de príncipe, de zapatos e de perdices!» «Non te queixes, o meu príncipe é moderno, e eu vou subir en unhas plataformas de medio metro», díxolle a veciña moderna. «Non te queixes, o meu encantan as vacas, e preciso 8 microondas para quentarlle a cea», díxolle a amiga autóctona. «Onde vas a estar mellor que cun príncipe?», díxolle a raíña nai. «Pero ti non eres vegetariana e gustaba xantar descalza», dixo a colega republicana con can. Así que Cincenta confundiuse máis aínda cos comentarios da xente, deixou de contalo e quedou soa. Só tiña o seu príncipe, amado, o lombo torto, os pés chafados e o corazón desfeito. Pero un día tivo a sorte de verse a sí mismo, e deulle por rir do inocente que fora, pensando que ia salvar un príncipe. Despois de anos vivindo con un, deuse conta de que os príncipes non te salvan, tampouco os camioneiros, nin os rapeiros, nin os pasteleiros. Deixou de sentirse culpable e deuse conta de que a única capaz de salvarte és ti mesma. Así que Cincenta dixo, «Basta!» E nese momento botou a chorar. Había tanto tempo que non choraba. Primeiro chorou polo príncipe, por tantas perdices mortas e polos zapatos. Logo seguiu chorando ao lembrar que a súa madrastra maltratara, que o seu pai a trataba peor e que as súas irmáns case morren por quererse meter nunha talla 38 de Bershka. E chorou todo. Chorou tamén por 2 vidas anteriores, por se acaso, e sentiuse mellor que nunca. Baleira! Con medo que lle daba a ela quedar baleira, agora só tiña que encherse de cousas bonitas. En primeiro lugar, deixou ao príncipe, a pesar de que custa moito deixalos. É tan difícil que ás veces repites 2 ou 3 príncipes máis. Logo, deixou os zapatos e as perdices. E unha vez só descubriu que quería desfrutar do seu corpo que tan castigado estivera. Descubriu a danza libre, que non é tan libre, pero faite sempre libre. E dá o mesmo que calces un 42, que peses 100 kilos, que midas un 92 ou que teñas 80 anos. E así foi como atopou no camiño a outras como a ratiña presumida, que empezou a engordar e agora liga máis. A Bela Durmiente e Blancaneves, que ían fartas de dormir e decidiron espertar. Carapuchiña Vermella, que se deu conta do violento que era o cazador e pasou del. Cincenta montou un restaurante e vaille moi ben. A ratriña presumida xa vai pola talla 44 e vive soa e feliz. A Bela Durmiente e Blancaneves fixéronse moi, pero que moi amigas e comparten piso. Carapuchiña imparte talleres para divertir sobre os cazadores violentos que se hacen salvajes. Agora están encantadas de terse coñecido, pero tamén moi enfadadas polo papel que lles tocou representar nos contos durante séculos. Nenas pasivas, esperando que lles pidan a man e lles rouben a vida. Acabouse, agora empeza un conto novo. Éranse unhas mulleres que non estaban soas e unhas perdices que voaban felices. Este conto está dedicado a todas as mulleres que queren cambiar a súa vida e todas aqueles que lle la quitaron e cuxa memoria nos ilumina.